Bueno, a mí gustaríame que también el Grupo Popular se posicionase sobre las mociones que acabamos de defender. Eu plantexei na primeira parte que solicitábamos que se trouxeran a esta Cámara os estudos científico-técnicos e os estudos económicos que recomendan esas privatizacións que, segundo o Partido Popular, é mellor facer. Non sabemos por qué, porque dende que estamos aquí, todas as veces que preguntamos, todavía non se nos respondeu por qué se están a privatizar os servizos públicos. Se lles dixen, se non lle gusta privatizar, falen, digan externalizar, concentrar servicios, provisión de servicios, o que lle guste máis. Pero contratos con empresas privadas para proporcionar servicios que se podían estar a dar dentro do público. Probablemente o señor Santalices considere que non hai repagos asistenciais, pero para nós son repagos asistenciais os repagos nas próteses, os repagos na farmacia hospitalaria, os repagos nos complementos alimenticios, porque todos estes son produtos necesarios para mellorar a calidade da saúde das galegas e galegos que os precisan. E, polo tanto, é a fin un repago e constitúe unha privatización máis do sistema. Pero é que, ademais, falaba antes de desigualdade social e hai unha cousa que se chaman determinantes de saúde e que son a vivenda, a alimentación e as condicións de vida das galegas e galegos, que desgraciadamente tamén están vendose afectados polas súas políticas de recortes e polas súas políticas austericidas. Eso tamén é falar de sanidade e son determinantes de sanidade de atención primaria. Supoño que eso saberá ben e eso tamén incide moito na calidad de vida e na saúde das galegas e galegos. Pero voltando ás mocións, non sei, como xa expliquei, que as dividíamos por puntos, non sei como se van a posicionar no resto dos puntos, supoño que en contra, porque a pesar da emenda que lle plantexamos, o PSDG, que a vostede lle gustou tanto, lembre-me que evidentemente hubo privatizacións antes, pero tamén co goberno de Fraga, non sei se a van a votar nese sentido a favor, porque como lle pareceu tamén. E referente ao laboratorio, por certo, non é certo que todas esas probas se estiveran facendo fora. Xa dixen, había probas que se estaban facendo fora, pero tamén había probas que se estaban facendo nos hospitais, no Chubi, no hospital de Vigo, no Xerac, se estaban facendo varias desas probas, concretamente sobre todas as hormonas. Xa dixe que temos datos da cantidade de probas que se estaban a facer. Por tanto, a señora conselleira outro día aquí mentiu ou descoñecía a realidade, porque falou de algo que non era así. En resumo, que non teño xa máis tempo, consideramos que o goberno está para xestionar, non para vender a sanidade o mellor postor, como xa dixen na anterior intervención. E, polo tanto, entendemos que o goberno actualmente está privatizando e desmantelando toda a nosa sanidade en troques de gobernar para todas e todos, como dixo o señor Feijóo, vostedes gobernan contra todos e todas.